Ola, boa tarde, benvidos e benvidas a Celtas Sen Filtros, aqueles que nos estedes vendo e escoitando a través do Facebook de Antón de Nizán ou Antón Tenreiro, que son eu, presente, e posteriormente no resto das redes de Celtas Sen Filtros, no YouTube, no Mastodon, etc, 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 e tamén o audio que colgaremos en Spotify. Levamos xa un montón de invitados, o último creo que foi creo non, estou seguro, foi Xoán Antón Pérez Lema, o abogado, e o mes que ven, xa o anuncio, pois teremos a Plácido Lizancos, arquitecto, urbanista, paisaxista, que nos falará un pouco, bueno, de como está todo ese tema aquí en Galicia, como está tamén a ordenación do territorio, e, bueno, temas interesantes, cada persona que ven aquí sabedes perfectamente que son persoas moi interesantes, cada unha no seu ámbito. E hoxe temos de convidada en este maravilloso lugar, vedes que cambiamos de escenario, podedes mirar para atrás, estamos no CIEC, no centro de gravado. A causa foi un pouco improvisada, íbamos a facer, como sempre, na trastenda de Alecrín de Betanzos, que nos presta sempre David, o seu dono, pero hoxe houve un fallo de luz eléctrica, estaban a oscuras, esperamos que les volva pronto, e, decidimos ali, así de improviso, pois vir a este sitio do cal tampouco temos queixa, polo que vedes, non? Porque é un sitio maravilloso que convidamos a xente a visitar. Hai aquí unha exposición permanente maravillosa, onde están grandes autores da pintura e do grabado, nomes tan coñecidos por todos a nivel universal, incluso, como é Van Gogh, como é Salvador Dalí, como é Pablo Picasso, etc. Entonces, paga a pena. Moita xente a veces pasa por aí, nos decía nunha entrevista que lle fixemos ao director da Fundación, que, alguna xente queda así curioseando, pero parece que como ven xente traballando abaixo non se atreven a pasar, non hai ningún problema, se pode entrar, se pode visitar sin problema ningún, e, por tanto, aproveitamos tamén para facer un pouco de publicidade ao lugar que ben o merece, merece moitas outras cousas, como é, poñelo á altura do nivel que hai aquí, pero, en calquera caso, ese é un tema que trataremos noutro momento, xa o tratamos no seu día, e hai que presionar para que estas obras non se deterioren e que esteñan nun lugar o suficientemente digno, así que nada. E xa despois, como me enrollo moitísimo, estamos no que me gusta dicir, na Mesopotamia galega, que é Betanzos, rodeada por dous ríos, non son o Tigris e o Éufrates, pero son o Mendo e o Mandeo, e que alrededor destes ríos houve moitísima historia. E hoxe temos unha persona que nos vai a falar un pouquiño de historia, porque é Carmen Blanco Sanjurjo, benvida. Moitas grazas. Que, está de actualidade agora mesmo, pero xa leva un tempo de actualidade, porque foi autora dun libro, ainda está presente, é autora dun libro de grande éxito, que creo que tivo 4 edicións, 5 edicións, esta primeira en galego. E agora sale este libro, sae en galego, que eu creo que o merecía porque a historia está centrada fundamentalmente en Galicia, e creo que ben merecía o idioma ter tamén o seu espazo en unha historia tan galega, non? Sí, é unha historia moi galega que merece estar en galego, pero tamén merece estar en outros idiomas, porque que chegue a todas partes, porque realmente é unha historia para sentirnos moi orgullosos do que fomos e do que somos, e que explica moitas cousas da nosa personalidade e da nosa idiosincrasia como povo, non? Antes de entrar un pouco en fariña no libro, hai que facer unha pequena presentación túa. Eu, polo que vin por aí, un pouco que andin indagando, pouquinho, que non me estiven espiando. E fixeche dereito. Sí, son abogada. E exerciche, ademais. Sí, exercí en Madrid, en Santiago, en Madrid e en Sevilla. Claro. E agora a pregunta é, como é que unha abogada que exerceu en distintos lugares, que realmente ten unha experiencia en ese campo, acaba de taberneira de un mosteiro? De verdad que les he hecho contenta, porque era para unha película, era para un libro. A ver, o certo é que eu nunca quise facer dereito. Facer dereito era a ilusión do meu pai. Entón, de toda a miña familia, veña, empurrou, e chegamos a
a unha conta, non? Que probara un ano e que veríamos a ver que pasado o ano se valía ou non valía, pero bueno, eu quería facer Bellas Artes e eu a cabra tirou o monte, non? Entonces, probei ese ano e de 4 asignaturas aprobei 3. Entón, ao tonto, seguín. Xa empezaba a coller o gusanillo de estar en Santiago, non? Probar un pouco a liberdade, porque naquela época, nos 80, foi unha efervescencia, foi un dos momentos coido de máis liberación en todos os aspectos, non? Entón, para min foi o descubrimento da liberdade, o descubrimento de un montón de vivenzas, de cousas, de experiencias. Bueno, seguín ali estudiando Dereito, o que pasa que bueno, xa o seguinte ano non tive tanta sorte, xa foi un pouco máis bacará, xa empecé a salir, empecé a descubrir o ambiente de Santiago, non era boa estudiante, pero sí que é certo que me botei un mozo que era moi bo estudiante, entón se quería estar con ele, me quedaba máis remedio que estudiar, así por amor, acabei unha cousa de boa a outra, acabei a carreira, exercín, pero nunca foi o meu, eso teño que reconocer, porque, polo menos, eu non me sentía a gusto traballando como abogada, e bueno, polas cousas da vida, al final acabei facendo un máster de Dirección Comercial e Marketing, e a partir de aí empecé a traballar no sector privado, e despois tive un accidente, no que estive baixa un montón de tempo, ese accidente me cambiou un pouco a perspectiva da vida, e decateime de que quería ser feliz co meu traballo, entón cambiei de banda para completo. Claro, o sea que deu unha luz que se encendeu aí. Foi unha luz desas relacións que tes ás veces e non quero seguir por aí, dinlle un cambio de rumbo á miña vida. Sí, e o do mosteiro da taberna, porque a mí é algo, non a mí, supoño que a todo mundo le sorprende. Agarras, ves unha autora que ten un libro de éxito e tal, e o que menos imaginas é que detrás hai unha persoa normal e corriente, non unha intelectual ao uso, non? Sino unha cousa diferente. Sí, vamos a ver. E que se dedica ademais a algo que pouco... Bueno, todo ten que ver. Todo ten que ver. De feito, este libro está feito moitas tardes de choiva no mosteiro, saíron páxinas deste libro das tardes de choiva no mosteiro, non? Pero non, é certo que non son un intelectual no sentido de que sempre vivín do meu traballo, non é que os intelectuales non vivan do seu traballo. Bueno, pero sí, non me refiro a eso, sino que, bueno, pues por circunstancias, a pesar de que levo escribindo toda a miña vida, pois a escritura non era o meu medio de vida, non? Era, máis ben, empezou como unha afición, cando me metí na Escola de Teatro de Narón e descubrí un pouco o mundo da dramaturxia, da escenografía, de actuar, tamén me apaixonoume moito, non? Entón, por aí empecé a escribir obras de teatro, teño un par de premios, teño o premio de teatro infantil O Facho. O Facho, sí. Sí, que fíxome moitísima ilusión, porque tamén foi o primer premio que levei, e o premio que compartín con Carlos Casares, un dos máis meus admirados autores. Quen che daba clases de interpretación en Narón? En Narón me daba clases de interpretación Flor Maceiras. Flor Maceiras, sí, amiga miña conocida. Sí. Maravillosa Flor Maceiras, que nos fixo descubrir un mundo, por lo menos a min, un mundo completamente aberto a todo tipo de posibilidades, e que nos animou moito a seguir co tema do teatro, co tema da dramaturxia. José Prieto tamén, que é un gran autor teatral. Esta semana tivemos aquí en Betanzos, en Nova Punta, un filme que votamos que era tamén dunha persona que, en certo modo, tamén se formou ali, que era Fernando Tato. Sí. E que era actor, director, guionista. Maravilloso profesor, gran guionista, moi polifacético. Narón xerou moita xente vinculada a ese mundo. Sí, moito talento saiu de Narón. O meu primo, Xavier Reide, que faleceu há relativamente pouco tempo, tamén o coñecín. Bueno, unha pena. E agora vamos un pouco ao asunto, non? Vamos a 1467, non? Non, un poquinho antes. Algo antes. Este libro empeza en 1460. Conta un pouco as previas da Gran Revolta. Que pasou, non? De feito, remata no Casunta de Melide de 1467. Todo o último capítulo é todos a Melide. Todo o mundo se xunta en Melide, e dende aí xa... Aí se monta o lío. Aí se monta o lío. Xa viña montado de antes. Pero acaba de eclosionar o que é a gran revolta irmandiña, cando todo o povo se une, pero non só, a gran sorpresa para min foi que non é unha revolta campesiña,
foi unha revolta transversal na que todo o povo foi capaz de unirse. Se xuntaron campesiños, por suposto, pero tamén comerciantes, baixo clero, burguesía, gran parte da nobreza. Que ahora estou traballando co tema da Xunta de Melide, de como se celebrou a Xunta de Melide, e había moitos nobles importantes que se declararon irmandiños que eran... Home, de feito, un pouco os que a xente ten na memoria, non? Do que nos trasladaron, e moitas veces tampouco é exactamente a realidade, non? Pero sí que nos trasladaron unha serie de nomes que moitos deles eran nobles, non? Sí, bueno, os famosos capitáns claro. irmandiños Alonso de Lanzós, Diego de Lemos e Pedro Osorio sí que formaban parte da nobreza, baixa nobreza, pero había pesos pesados tamén como Álvar Páez de Sotomayor, que era irmandiño, Sancho Sánchez de Ulloa, que en principio era irmandiño, e a mesma condesa de Zúñiga, en unha carta a Hermandade, se declara triste, desheredada e deshonrada, e pide, declarándose irmandiña, que de feito era di que xa notificou aos seus capitáns que se poñan ao servicio, a disposición da Hermandade, era unha señora moi poderosa. Pero creo que nos estamos adiantando un poquinho, porque estamos entrando xa en temas moi concretos, e a mí gustaríame máis que nos explicaras, primeiro, como che deu por escribir isto, e xusto ademais sobre esta temática, e estudiar todo isto tan a fondo, porque ao final detrás do libro hai un estudio pormenorizado que seguramente dá moitísimo traballo. Sí, foron 5 anos de investigación nos que consultamos archivos históricos, estivemos en Cuellar, no archivo dos duques de Albuquerque, estivemos na catedral, en xente que estivo pasoume documentación xente que estivo nos archivos de Medinaceli, nos archivos vaticanos, onde se mencionaba Pedro Madruga, en fin, as fontes son innumerables, non? Está todo bastante estallado, pero cando tes, foron moitos libros, testamentos, un montón de documentación que é o que me fixo ter unha visión tan en conxunto. Tamén foi un pouco a labor de investigación policial, porque teño unha parede da miña casa chea de posits, donde ao principio intentaba descifrar quen era quen, porque chegaba un momento no que me perdía, porque ademais había duplicidade e triplicidade de nomes. Teño dous: Pedro Álvarez Osorio, conde de Lemos, Pedro Álvarez Osorio, conde de Trastámara, coetáneos, e loitando entre eles. Entonces era confuso. De que Pedro Osorio me está desafalar? Porque a veces os autores dicen, e chegou Pedro Osorio e dicías, por que Pedro Osorio? Non tiñas... Pero bueno, eso, ao final creo que o conseguí, e teño unha visión bastante de conxunto de que foi o que pasou que levou a que todo o povo se unira contra os abusos do poder público. Claro. Ti ves, por exemplo, bueno, decíamos antes que todo isto precisou dun estudio, pero o xerme de poder poñerte con isto, cal foi o xerme? Pois bastante... Porque isto, cuidado, unha garra non de repente, bueno, non vou ter un libro de isto. Non, foi, mira, se te digo a verdade, non pensaba chegar a 700 páxinas, nin de coña. O sea, cando me foi... Aviso, 700 páxinas. 36, bueno, un poquinho menos, que a versión en galego é máis reducida, pero en castelán son 736, esta exactamente, espera, que te digo ahora mismo, son 719. Sí, non queda moi... Pero bueno, se aforan unhas paxiñas. O caso é que foi unha figura femenina a que me levou a tirar do fío. Foi a figura de María de Ulloa, unha rapaza que no século XV, con 15 anos, conseguiu que ante os tribunais necesitar o compromiso matrimonial, que a súa familia dictaminara para ela, que estaba comprometida con Juan de Zúñiga, pertencente a unha das familias máis poderosas da época, parente de Teresa de Zúñiga, a condesa de Rivadavia, para poder casarse con que ela quería, que non era ni máis ni menos que Diego de Lemos, un dos líderes irmandiños. Sí. Eso me chamou moito a atención, non? Porque ela conseguiu que os tribunales lle deran a razón por motivos de edade, non? Pero non é frecuente que unha rapaza que nesa época debería ter 15 anos como moito, pois se enfrentará dese xeito a súa familia e a sociedade, non era o habitual. Chamoume moito a atención, empecé a investigar que como que lle pasaría ao noivo despechado, como o tomaría, claro, mal, tomou uno mal. Claro. Secuestrou a un irmán, queimoulles un pazo, en fin. Aí, a partir desa muller, descubrí que a súa irmá, María de Ulloa, tiña unha historia tanto o máis interesante que a dela, porque María de Ulloa, que estaba casada con Álvar Páez de Sotomayor, tamén un gran cabaleiro de Tui, da cidade de Tui,
pois se liou con Arzobispo Fonseca. Cando morreu o seu marido, se liou con Arzobispo Fonseca e tuvo 2 fillos con ele, entre eles o famoso Fonseca da canción Triste sola, se queda Fonseca, e o dito ese famoso do que se foi de Sevilla, perdeu a súa silla, vende aí, vende estos Fonseca. E así, vas tirando do fío, Pois xa tirei, vamos, teño aí unha madeira, unha madexa, sí. Mira, vexo tamén que no libro, precisamente agora que falábamos destas dúas mulleres, cobran moitísimo protagonismo, un protagonismo que non ten na historia oficial, por chamar de alguma maneira, as mulleres na Idade Media, e moito menos en esta etapa en concreto. Eso foi unha das cousas que máis me sorprendeu a hora de investigar. O papel das mulleres, a relevancia que tiñan as mulleres, porque se ben é certo que non entraban en batalla, pero sí protagonizaron feitos moi épicos, como por exemplo María de Montaos, a muller de Alonso de Lanzós, que defendeu ela sola ao frente da guarnición o castelo de Mesía. E nada máis nin nada menos que contra 2 señores da guerra tan poderosos como o conde de Andrade e Pedro Pablo de Cela. Aguantou 2 meses que se comeron hasta os coiros das alfombras e diste, bueno, pois esta muller non era precisamente unha damisela esperando a nosa torre a que a veñeran a rescatar. Ainda que ao final tivo que renderse, aguantou 2 meses o asedio no que, por certo, o castelo de Mesía é unha maravilla, está en ruínas, pero é precioso. Me paga moito a pena visitarlo. Incluso había non sei se unha lenda ou un dito de que soltaban un ferro desde a parte de arriba e tardaba en caer e en sentirse, como indicando de que por dentro ainda estaba ojo, que non todo estaba derruído para pero bueno, estos son anécdotas que non veñen ao caso xa que pasábamos por aquí, pero bueno, está moi ben, non teña nin grandes tegaretes. Sí, de todas maneiras, no que é, digamos, a historia que se nos trasladou, que sí, hai unha historia irmandiña da que sentirse orgulloso, porque realmente debeu de ser casi a primeira revolución popular. Un dos primeiros gobernos democráticos de Europa despois do grego, despois da Xunta de León de 1100. Durou 2 anos. Durou 2 anos, houve 5 xuntas, a primeira foi a de Melide, de 1467, pero ao longo desos 2 anos houve 5 xuntas. Xunto coas asambleas de paz e guerra catalanas son o primeiro goberno democrático de Europa como tal. Por que crees que perderían despois coa nobreza? É que non perderon. Que pasou? Eu teño a miña teoría, non foi unha revolta fallida, porque sí que é certo que cando voltaron os señores gañaron algunhas batallas, pero tiveron que pactar para entrar nas principais cidades, tiveron que pactar para entrar en Ourense, para entrar en Allariz, para entrar en Santiago, para entrar en Coruña, e nunca volveron a ser todo igual. Algo que me di tamén que me fai pensar que non foi unha revolta fallida é que todos os líderes irmandiños seguiron cas súas vidas. Non é certo o que di Vasco de Aponte na súa crónica sobre o reconto das casas de Galicia, de que Alonso de Lanzós morreu colgado das almeas do castelo de Andrade. As primeiras fake news, está todo inventado, as primeiras fake news veñen de aí xa, non? Porque despois atopei o testamento de Alonso de Lanzós, datado 10 anos despois, en 1470, 10 anos despois da revolta, na casa de un comerciante de Coruña chamado Juan de Dios, que morreu de enfermedade. O sea que todos seguiron, por suposto, Diego de Lemos, seguiu casado coa súa vida, os líderes políticos... O que está pouco documentado, xa que estamos aquí metando, é o de Xoán Branco, non? O que pasou con ele. Está bastante pouco documentado, pero o que pasou en anos posteriores. Din que morreu, o sea, que o mataron, pero non se sabe que circunstancias, pero desde logo foi o verdadeiro, para mí, foi o verdadeiro artífice da revolta, ao conseguir do rei Enrique a carta, o sea, primeiro a autorización da creación da Hermandade e segundo, a carta importantísima que lles autorizaba a derrubar, a derrocar as fortalezas onde se ocultaban malfeitores. O que menos esperaba o rei é que os irmandiños dixeran, sí, todas, porque máis de 130 fortalezas, algunhas tan poderosas como Rochaforte. Rochaforte estaba máis afuera de Santiago, era ahora está, derrubaron hasta os cementos, non? Pero era un castelo, era o máis poderoso de Galicia, tiña 9 torres, 3 murallas, unha torre de homenaxe de 4 pisos. Imagínate como debía de ser esa fortaleza. Eu, polo que teño leído, tamén creo que era un exército, logo, chamémosle, de alrededor de 80.000 homes. Si, chegaron a xuntarse 70.000 homes. 70.000. Demos en conta da dimensión que ten isto. E incluso hoxe en día. Hoxe en día, sí. Incluso hoxe en día. É que eu, por exemplo, fui unha medida para decir, a ver, canta xente se pudo reunir ali, en donde?
pero nin ali saben onde se reuniu a xunta, non? Porque se xuntou moita xente. Máis de 40 varas de poder. As varas de poder eran unhas varas que intentaban o xermen das varas de municipais, as daban os correxidores, os alcaldes e irmandiños como símbolo do que era poder que viña do rei, porque todo foi legal. O tema é que todo foi legal, era con permiso do rei, digamos, como a canción, con permiso do rei, pois isto igual, con permiso do rei. E por que o rei apoiaba a Hermandade? Porque estaba inmerso nunha loita dinástica co seu medio irmán e todos, ou a maioría de nobles galegos, apoiaban a irmán de Alfonso, o medio irmán, que tamén medio irmán da que sería despois Isabel a Católica. Entonces, o rei moi astutamente dixo, así, pois non teño ahora mismo, teño moito lío aquí na miña terra, que os nobres galegos que se ocupen os propios galegos, o que menos sospeitaba é que non foran a respectar nin siquiera as fortalezas dos seus amigos, porque ele decía, bueno, pero ao de Benavente a este outro non lle tiene esa fortaleza, pero claro, eles entraron nesa dinámica e nada, tiraban con todo o que encontraban. É que unha vez que empeza xa non podes parar. Sí. Casi ca xusticia, digo. Claro. Quero dicir que a importancia, bueno, é o de sempre, non? A muller queda relegada no que é os relatos, non? Que se fan a posteriori, sigue ocurrindo hoxe, tampouco hai nada do mundo. Eu aí atrás fora a presentación do libro de Callón, aquí en Libros, e tamén, bueno, falaba un pouco do que era todo o rollo LGTBI, que era o libro este que e tal, e todo o tema da Idade Media. Un libro moi recomendable que teño na casa. Claro, se falaba tamén do papel de moitas mulleres, non? Que de alguna maneira está oculto. A historia é inmensa, a pesar de todo o que se perdeu, non? De libros e de tal. Pero que é inmensa. E saen cousas que parece que se ocultan deliberadamente ou non se queren ver. Ou se ocultan ou están tocadas como moi de refilón. Por exemplo, me sorprendeu moito nun libro que teño sobre mulleres con poder na Galicia medieval, na que aparecen casi todas as protagonistas da miña historia, e falando de Urraca de Moscoso, que era a muller de Pedro Osorio, o que fala dela é que era unha muller con moita riqueza, porque herdara do seu pai, da súa nai, e que tamén herdara do seu anterior marido, do seu primeiro marido, que era Lope de Mendoza, que según contan as crónicas era un hombre que non estaba feito para mulleres, de feito, ela non tuvo fillos con ele. Pero ese señor, no testamento, decía que se quede, literalmente, que se quede con as joyas de oro y plata que se llevó cuando me dejó, pero que devuelva las arras porque estas pertenecen a la familia, ¿no? Entonces eu dicía, ¿cómo? ¿Cuándo me dejó? ¿Cómo que cuándo me dejó? Pues esta señora deixou ao seu marido para irse como capitán irmandiño con Pedro Osorio, co que tuvo varios fillos, o que despois se casou cando morreu o anterior hombre. O sea que eran, claro, esas decisións as podían facer mulleres pertencentes á nobreza. Bueno, aunque creo que como tampouco nunca fomos tan estrictos con ese tipo de fillos e legítimos había a múltiple. E de feito aquí, nunhas xornadas irmandiñas que facemos tamén co lugar de UNTA cada ano, nas primeiras que fixéramos que iba sobre os trovadores das terras de Betanzos, non? Entre os cales estaba María Valteira, onde estaba, como se chama, Pedro de Armea, eran 3 ou 4. Sacamos unha publicación que ten libros, aí, que editou libros, e falaban, viñeran aquí a falar algúns filólogos e xente desas que recuperaron logo un pouco a historia destas persoas, destes trovadores, destes xoglares, e realmente lías algúns dos poemas que escribían que eran moi adiantados, incluso o día de hoxe. Algúns rayaban xa casi o que era pornografía. Algúns quedarían escandalizados. E son cousas curiosas que vas aprendendo cando vas vendo cousas que non sabías de antes e quedas un pouco sorprendido, porque parece que a idea que temos da Idade Media é todo atraso, todo, sabes, todo como un período oscuro, como todo así, non? En algunhas cousas o eran, por suposto, pero noutras estaban moi adiantados. Eu coito que o papel da muller nesta data, polo menos, despois ca Inquisición e con todo ese tema que trouxo a expulsión dos xudeus e todo o tema de represión que estaba dado por a Inquisición, máis que nada, non? Pois sí que é certo que houve moita represión, pero aquí nesta data o que me sorprende a min é que había fillos ilegítimos, vamos, sen problema ningún. De feito, Pedro Madruga era fillo ilegítimo, e fillo recoñecido polo seu pai, no que era testamento, di, Fernán Yañez, di que o seu escudeiro, non me acordo agora do nome, xa sabe quen é a súa nai, e
e que lle entregue, creo que eran 200 floríns de ouro, non? Era, al final, hai constanza de que a nai de Pedro Madruga se chamaba Constanza González Colón. Aí entramos xa no debate A ver, eu cando empecé a investigar isto decía, que va a ser Colón, Pedro Madruga Colón? Pero o certo que hai tantas casualidades que chega un momento que diste, madre mía, non? Porque o tema dos topónimos, 200 topónimos que puxo o almirante no Novo Mundo, chegar ao Novo Mundo, corresponden esencialmente con lugares moi concretos da ría de Pontevedra. Non ten moito sentido se non é... Sí. Bueno, sí, outra historia máis. Outra historia máis apaixonante que é Pedro Madruga, un dos protagonistas das revueltas irmandiñas. Sí. Bueno, e además é un personaje tamén maravilloso, non? Para estudiar e falar dele. E hoxe pola mañá comentábasme de Alonso de Lanzós. Efectivamente. Eu son nativo dunha parroquia de Vilalba que se chama Lanzós. Sí. Me imagino que sabes onde naceu, a casa onde naceu Alonso de Lanzós. Pois ali hai unha casa co escudo de Alonso de Lanzós. Sí, o que chaman o Pazo. Non, o Pazo. Bueno, sí, chaman o Pazo. Chamaban, que agora creo que a compraron e a rehabilitaron. Sí, é unha casa particular. O particular. que hai que un escudo. E é unha porta en arco. Sí, unha porta en arco e un escudo. Está ao lado do castro de Lanzós, pegado ao castro. Pois sí. E dices que aí é onde naceu Alonso de Lanzós? Non, naceu en Betanzos, pero a familia era originaria da parroquia de Lanzós. Pois hai unha lenda, mira que curioso, porque é a primeira vez que os coito eso. Porque a lenda que hai ali, non ali, incluso se ten escrito esa lenda, de que di que a orixe do nome de Lanzós é de non sei que lenda de lanzas de cando marchaban os castrexos que había no castro, que quedaban non sei que lanzas nun cofre, bueno, un rollo, non? Pero atribuirle a orixe de Alonso de Lanzós ali, de Alonso non o sei, pero a familia era originaria de aquí. Alonso, según contan as crónicas, naceu aquí, en Betanzos, igual que Pedro Pardo de Cela. De feito eran enemigos, acérrimos, declarados, porque Alonso de Lanzós matara ao pai de Pedro Pardo de Cela, se chamaba inmortalía, en xuicio de Deus. Está enterrado aquí en San Francisco. En San Francisco, sí. Sí. Pois, e non sei se tamén, bueno, porque o Pazo de Lanzós, aquí onde está o lugar Lanzós, é posterior, debe ser de 1600 e algo, pero coido que había unha, polo que digo, tamén estuve mirando se era unha moneda, se podía ter orixe medieval, e había un par de torres, como mínimo un par de torres, xa que eran de orixe medieval. Despois, cando se reconstruiu, houve un gran incendio, pero bueno, eso xa era... Xa foi posterior, efectivamente. Bueno, mira, aproveitamos tamén para decir que este libro é un estupendo agasallo destas datas de Nadal. E ademais, que non leve pois, coas páxinas que ten e o interés e que eu ainda, porque teño, que en español, porque ainda non lo lindo, non que confesar. Pero bueno. O tempo anda un loco. Pero bueno, teño pendiente, pero non se me esquece. Entón, mira, ti, estou aquí entrevistando a esta muller e ainda me digo, que non teño perdón. Pero bueno, que che decir? Entón, un libro que é un estupendo agasallo de Nadal e que, bueno, aproveitedes. Supoño que vai en prácticamente todas as librerías, se pode comprar tamén a través de internet, e donde non o haxa, piden, non hai problema ningún. Non hai problema ningún, está funcionando moi ben, nese sentido, está funcionando moi ben o boca a boca. E moita xente o outro día, por exemplo, en Ribadeo me emocionou muitísimo unha señora moi maior que se chegou e me dixo, mira, estás xa escribindo o segundo? Sí, estou escribindo o segundo. Date prisa, muller, que eu non me quero morrer sen saber como acaba isto. E foi o máis bonito de que foi o máis bonito que me dixeron nunca nun... Pero a idea son tres, non? Facer unha trilogía. Que tes xa clasificado na cabeza cada un período, como é todo isto, tal. No segundo libro van a ser os dous anos de goberno irmandiño e o derrocamento das fortalezas principais. A primeira foi o Castelo Ramiro, en Ourense, Rochafort, en Santiago, e, bueno, despois todas as demais vinieron tamén... Iso mellor é tamén a consecuencia de que haxa relativamente poucos castelos en pé. Efectivamente, porque ti pasas de repente a León e empezas a ver castelos. Os irmandiños se detiveron en Ponferrada. 30.000 irmandiños perseguindo o conde de Lemos chegaron hasta o castelo de Ponferrada, pero non poderon pasar de aí.
pero aquí, a partir de Castela, hai castelos por todas partes, en Castela, Claro, non? sí, sí, sí. E aquí xa é máis complicado. Está o castelo de Pambre, dos poucos que chegaron hasta os nosos días prácticamente sen sufrir as iras irmandiñas, e moitos se reconstruíron despois, porque estaba o famoso episodio do Conde de Lemos e de Pardo de Cela que decía que obligaron a reconstruir os castelos. Formaba parte do pacto de... Pero creo que se tomaron ese pacto como un pouco... Sí, xa iremos... Ahora vamos, ahora imos e iremos a reconstruir. De feito, hai un pleito, o pleito de Taberá Fonseca, no que o arzobispo Taberá reclama a Fonseca, que Fonseca se fixo de Irmandiño, e non reconstruir, non cumpriu a obligación de reconstruir os castelos, e lle reclamaba a Fonseca a reconstrucción, que como non había reconstruído todos os castelos que derrubaron os irmandiños. E en ese pleito declaran como máis de 132 ou 36, bueno, un montón de xente xa maior, pero que vivira de primeira man a revolta irmandiña, mas por eso digo que non foi unha revolta fallida. E falan con orgullo, con verdadeiro orgullo desos tempos irmandiños nos que os gorrións correron detrás dos falcóns. De feito, o nome da novela vende aí, non? O de Vento na Pedra, de subtítulo que está aí debaixo, eso? Porque foi como un vento que erosiona a pedra. O segundo se vai titular O lume na pedra, porque xa nese momento xa a cousa... E o título do segundo temos xa, non? Ou é secreto? Gorrións e falcóns, O lume na pedra. Ajá, vale. Primicia para as filtros. Vale, genial. Moi ben. Así que, depois un terceiro que xa tes máis ou menos. Sí, sei o que vai pasar, porque hai episodios tan épicos que vamos a ver. Como é posible que todos escoitamos falar dos últimos de Filipinas, non? Pero seguramente non escoitases falar dos 30 últimos da lanzada. Non. Pois son os 30 últimos irmandiños resistindo no Castelo de Lanzada contra as tropas de Pedro Madruga e Tristán de Monteverde. Solo puderon ser rendidos porque un de dentro lles traicionou. Vaya, que cousas, non? Esa historia sempre ten que haber algún traidor. Sempre pasado. Pero, bueno, pois esas cousas que coñecemos moitas veces máis a historia que de outros países que a nosa, e a nosa non ten nada que envexar a historia de Inglaterra, a Reconquista... Eu sempre pensei, non, cando aquela famosa superproducción de Mel Gibson do de William Wallace, Braveheart, pero que aquí merecíamos ter unha historia de tivemos un Braveheart, o sea, foron un Braveheart, estes hombres e mulleres fortes que souberon plantar cara ante a justicia e conseguiron 2 anos de goberno democrático nesa justicia, a justicia irmandiña foi moi expeditiva e limpiou os camiños de malfeitores, según contan os cronistas do reino de Castela. En Galicia, nesas datas, se podía ir polos camiños ca bolsa chea sin o máis mínimo problema. Iso é algo que contou cando o autor do libro sobre Xoán Branco, Zabaleta era, non? Fran Zabaleta, sí. Un libro maravilloso. Falaba, bueno, un pouco centrado máis na personaxe de Xoán Branco, sí. pero falaba precisamente deso, non? Falaba de que isto era un desfase absoluto, había asaltantes dos camiños, había de todo, non? Había asesinatos, había moitos a órdenes de algún noble tamén, non lle chegaba o que recaudaba e entón se dedicaba a esos malfeitores que se ocultaban nas fortalezas estaban ao servicio da nobreza. Claro, é que os irmandiños viñeron como a facer unha regeneración democrática de todo. Entón, esa xente foi perseguida, foi ajusticiada, moitas delas en plazas públicas. Expeditivamente asalteados. Como exemplo, ademais, despois a xente, de alguna maneira, é como se houbera unha, bueno, foi unha revolución, pero non só, claro, o pollo do rei. Sí, pero non só unha revolta, que digo, ponemos estes en vez daqueles, ou ponemos estes a gobernar en vez dos outros, sino que houve un cambio na maneira de gobernar. De feito, hai feitos sorprendentes como, por exemplo, que un campesiño, como un personaxe que me ten fascinada, Bartolo de Freiría, un campesiño de Ribadulla, chegou a ser capitán irmandiño. Ao mesmo nivel, un dos testigos do pleito de Taberá Fonseca se asombraba de que todo o mundo lle obedecera igual que se fose un nobre. O sea, nas asambleas irmandiñas estaban representados os diputados e os procuradores das cidades, estaban os membros dos concellos. O sea, que era ademais un goberno asambleario. Era asambleario, sí.
O sea, que era, digamos, incluso máis democrático do que tendemos hoxe por democracia. Era unha democracia directa, por decirlo de alguna maneira. A ver, non me atrevería a decir tanto porque non hai actas da xunta, non hai actas da xunta, o cal me resulta tamén sorprendente, porque o mesmo que non se tiñan unha constitución, uns capítulos polos que se rexían, dos que só se conservan dous, eran 10 capítulos, só se conservan dous, non? Un, o dereito a derrocar as fortalezas e outro que non se poidera criar aos fillos, que os nobres, os fillos dos nobres non os criaran os vasallos, non? Claro. Os servos, non? E claro, onde está o resto da documentación? Porque eles, estou seguro que Xon Branco tiña todo moi ben documentado. Hombre, era o del. Era o del. Claro. Extrañame moito e me encantaría poder ter tempo para investigar, meterme nun archivo e bucear, porque está, o sea, dentro da redacción de libros da Catedral de Santiago, dentro da redacción de documentos, está a Constitución de Maldiñas, teñen que estar as actas das primeiras xuntas. E non as mirache ainda? Non, é que non se sabe onde están desaparecidas. Están referenciadas, pero non están, o sea, consta que ali houve esos documentos, pero non se sabe onde están esos documentos. Curioso. Sí. Unha cosa rara, bueno, pues hoxe terían moitísimo interés. Hombre, creo que si terían moitísimo interés, pero hai que ter o tempo para... E os coñecementos, claro, porque non é fácil desentrañarse el lenguaxe. Xa. Sí, bueno... Un paleógrafo voluntario que se preste. Claro. Daquela, o idioma que había daquela era... Parece que se foi a luz, ahora seguimos a oscuras. Parece que ahora se foi deste lado tamén, non só... Pois sí. Hoxe decíamos ao principio, porque supoño que o teléfono sigue captando, non? Pois a voz. Esperemos que sí. Decíamos ao comenzo que se fora a luz no lugar que facíamos tradicionalmente este vídeo podcast, pero agora tocoulle a ver a rúa do frente. Así que, bueno, vamos a seguir así, que ten a súa gracia. A mí me parece que de terror, o podcast do terror. Entonces, bueno, eso, que temos hoxe con este temporal, como nos vai ir a luz? Parece que se foi a luz primeiro a loa, agora esta fase, así que, bueno, tampouco nos vamos a alargar moito, porque xa vamos polos 3/4 de hora. Pero aproveita un momento, porque creo que o día 20, ademais, organizas algo, porque esta muller, ademais de escribir, de ter, digamos que o seu oficio de taberneiro, a mí me parece, o de taberneiro me parece un nome precioso. É un oficio precioso, claro. Recomiendo a todo o mundo que teña mira, nos traen agora máis luces, será por luz. Isto vai pasar a historia. Mira, podíamos facer un bocar aquí a Alonso Lanzosa, que estamos moi cerca de onde nacer. Alonso, ahora se nos aparece aí. Entón, decía que tiñastes bueno, que faz pareces actividades, porque é unha persoa bastante inquieta, polo que vexo. Entón sempre estaba renando cousiñas, aparte de escribir, e creo que tedes a presentación dun libro que eu xa presentamos aquí en Betanzos, dunha eminencia, para mí, unha persona que é un erudito dentro do mundo do audiovisual. Contanos. Pois estamos falando de Manolo González, que escribiu un libro maravilloso, O cineasta andariego, que trata sobre a figura de un xornalista ferrolán, co seu pseudónimo era Bernardino, un dos seus pseudónimos era Bernardino Lamas, que se dedicou a documentar as excursións que facía, outra vez que se dedicou a documentar as excursións que facía, realmente ten unhas películas mudas do ano de 1920 a 28, creo, que son unha ledicia porque está curiosísimo contemplar o paisaxe que son paisaxes reconocibles. De Cabeiro ten 3 películas que estou desexando velas, pero cando estivemos aquí en Betanzos era curiosísimo ver o mesmo... lugares de Betanzos míticos, por decirlo de alguna maneira, e tamén as persoas, incluso a vestimenta que tiñan naquela época, e todo eso, sí. O Valdoviño, que estaba completamente sen casas. Isto, cando facedes? O sábado día 20 a 6 da tarde. No Mosteiro de Cabeiro, na taberna de Cabeiro, estades todos invitados, porque haberá música de acordeón en directo, empanada de vieiras, e viño blanco lexítimo, que era como iba este hombre a facer as excursións. Hemos procurado... Por certo, originario, esa uva, que además está sendo recuperada agora, entre Paverne, Betanzos, bueno, no que é aquí a Ribeira do Manller.
non? Sí, o de feito, o comprar a propia bodega, Sí. a bodegas de Ade, Sí. a taberna de Ade, que desde aquí agradezo moitísimo que a súa colaboración e Sí. bueno, E recomendo ademais, a todo o mundo, claro, un viño buenísimo. o enclave, xa sabedes, é maravilloso, é Sí. unha oportunidade tamén para facer unha excursión, Unha excursión ir cultural. hasta ali, ver e falar aquí con Carmen Blanco, que estará ali de organizadora e jefa do asunto, e escoitar a Manolo González, que sempre é unha delicia escoitalo por todo canto sabe, todo canto nos transmite, non? Este E xa como é... o transmite, porque hai xente que moi erudita que ás veces as coitas falar e diste, madre mía, non entendo nada, estou a punto de morrer. E, sin embargo, con Manolo é que bebes todo o que che conta porque sabe poñerse a... Usted é unha persoa, agora que falamos de historia, Sí. que ensinaba aos seus alumnos historia a través de películas. Moi bo. Entonces, Moi bo. claro, e era unha maneira, e incluso rodando, chegoume a decir unha vez que chegaron a rodar os seus alumnos 400 películas que facían eles o guión que os motivaba a estudiar Eso para tratar todo o tema da historia, non? É que Meterse na historia. non hai mellor xeito. Entón, claro, eso, así que nada, empezamos vos a que entidades, está aí cerquiña, Está cerquiña, sí, está nun marco incomparable, no medio das pragas do Eume, no propio Mosteiro, estamos ali na antigua Casa dos Guardeses, e vos invitamos a todos a que veñades a coñecer a Manolo, as películas que de Bernardino Lamas e a degustar a empanada. E a mercar este libro, que ademais, se o mercades, non sei se terá salido, mellor tes algúns, non sei. Si sempre teño algún Digo, truque, pero bueno, aproveitar tamén para que lo dedique a quien queira. comprarlo, elevadeo e así vos lo dedico. Sí, señor. É que eu non vendo libros, teño un par deles así, pero... E trouxonos, ademais, este libriño que estades vendo aquí, nos trouxo hoxe para facer un sorteo. Eu diría de que ese sorteo, a que les fagan comentarios sobre esta conversa no Facebook de Celta Sen Filtro, pois faremos un sorteo entre esas persoas e se levará o libro e o enviaremos. Vale, entón o adico aos amigos de Celta Sen Filtro. Moi ben. E nada, lembrarvos eso, que, bueno, ahora que pasedes unhas boas festas, porque agora poucas máis cousas vamos facer, que hai máis a que dedicarse. Despois, a volta destas festas, pois volveremos a iniciar isto, xa dixen, traeremos en xaneiro, en Celta Sen Filtro, a Plácido Lizancos, e en febreiro, unha persoa que xa temos comprometida, que é Carlos Cerviño, que se foi de abogado, por certo, abogado laboralista, foise en unha moto con un compañeiro a facer todo o roteiro que fixera o Che Guevara en moto, O famoso e da película. acabou sendo colaborador da Revolución Sandinista en Nicaragua, en donde reside unha parte do ano, outra ano aquí, pero bueno, creo que se vai a ir porque está un pouco desencantado do camiño que tomou esa revolución, pero que desde logo foi algo maravilloso que nos narrará aquí, non? Todas as súas experiencias. Así que, bueno, moitas grazas a todos os que nos atendichedes aquí, os que nos vades a ver nos seguintes días nas redes sociais, e moitas grazas, sobre todo, pois a Carmen por achegarse hasta aquí e, bueno, a falarnos un pouquiño por riba, pouquiño, hai que lelo porque dá moito que ler, do seu libro en galego, desta ocasión, a sexta edición con esta, non? Eran 5 máis esta. Sí, 5 máis esta, pero bueno. 6 edicións, non? 5 en castelán e unha en galego. De Gorrións e Falcóns, así que non desaproveitedes a oportunidade, é unha maneira de entrar na historia de Galicia, na historia maravillosa, non? Do que foi a Idade Media e a primeira revolución democrática, e, bueno, disfrutar desto e dos que van a vir despois, que volveremos a falar no seu momento. Esperemos que sí. Moi ben, e nada, perdoade, porque non sei se nos tedes que perdoar a nós, ou a Energy, ou como se chama, a empresa que era fenosa antes, ou o Concello que fora o culpable de que caera a luz neste momento, que hasta, bueno, tuvo o seu punto de gracia. Tuvo o seu punto, ao final non apareceu Alonso, pero bueno. E provocou que viñéramos a este sitio tan maravilloso. Que paga moito a pena visitarlo, de verdade. Por eso. Veña, moitas gracias e vémonos na próxima. Hasta logo.